Ola bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe vou vos falar dos libros que merquei na Selic. A Selic é como unha festa do libro, si, en Santiago, que hai un montón de actividades, de charlas, de asignaturas de escritoras e escritores, así que, bueno, alo imos. Dixen que, cando ía de camiño a Selic, dixen, non vou mercar máis de 2 libros. Bueno, case. E imos co primeiro, que é O peculiar, de Éric Esmorís, de cuarto de inverno. Este non o comprei na Selic, vale? Pero chegou o mesmo día, así que poño no tándem. Eu son socia de cuarto de inverno, entón pago unha cuota anual e mándanme pois á casa todos os libros que publican. Gústame moito como están editados os libros, porque son superbonitos, aparte teñen como moita variedade de títulos, de autoras, teatro, poesía, libros para nenos, entón creo que é unha editorial que o está a facer moi ben e entón por iso quero un pouco axudala. Non sei moito de que vai, sei que vai dun bar que se chama O Peculiar, con estas ilustracións maravillosas de Dani Padrón, que son chulísimas, mirade. E sei que ese bar pois corre o risco de mudar e hai unha rapaza que non lle interesa que mude, O Peculiar, polo que lin por aquí. A ver que tal. Despois merquei Brevísima historia do conflito entre Israel e Palestina, do historiador Ilan Papé. Está traducido ao galego por Carlos Aymerich, é da editorial Galaxia. Considero que é importante pois ler, ver documentais, informarse, sobre todo para poder enfrontarte a certos bulos e certas historias, non? Tiña un pouco de medo porque, inda que é un libro moi recomendado, Ilan Papé é un autor israelí. E entón, inda que eu sabía que era un historiador que loitaba contra a ocupación israelí, pois ás veces tes isto de que dis, pero estaría ben que o conflicto contara pois unha persoa palestina, etcétera. Pero falaronme moi ben del, teño amigas historiadoras que din que está moi ben explicado. Ilan Papé é un historiador, creo que é filósofo tamén, israelí, activista político. El loita contra a ocupación israelí, non cree no Estado de Israel e por todo iso pois foi ameazado de morte e tivo que marchar a Reino Unido, onde creo que dirixe un instituto de estudos palestinos. Bueno, iso, creo que hoxe en día máis necesario que nunca. Despois, por recomendación da escritora Eli Ríos, comprei os diarios de Sira Alonso. Sira Alonso soame que ou é de Tordoia ou viviu en Tordoia, que é un concello cerca do meu, e ás veces por achegamento pois fai que teñas máis ganas de ler algo, non? Son os diarios íntimos desta escritora durante a época da represión, onde o seu marido foi encarcelado e posteriormente fusilado. Ela tivo que emigrar a México. Bueno, creo que vai ser dura a lectura. Creo que estes diarios foron aceptados polos seus fillos para que se publicasen, porque eu ás veces teño estas dúbidas cos diarios íntimos que no momento as escritoras non as escribiron para que se lesen, entón, pois igual hai determinados pensamentos que elas pois non quererían que se fixasen públicos, pero bueno, é da editorial Avarellos, non sei se o dixen, e bueno, a ver que tal. Sei que vai ser unha lectura dura, pero tamén necesaria. E estou vendo que, non sei, debía estar triste ou con ganas de máis tristeza, porque todos os libros que comprei, que merquei na Selic, son así un pouco de historias desgarradoras. Esta é de Manuel Esteban, A lei do mar, de Xerais, é novísimo, acaba de saír, se non saiu a semana pasada, creo que sí. Agora apareceu superfan de Manuel Esteban, porque é o segundo libro que merco en 2 semanas, pero é que fun a unha charla del onde falaba deste libro e a verdade, despois do oílo dixen que teño que mercar. É unha historia real que lle contou un amigo seu mariñeiro nunha noite de alcohol, que el noveliza aquí, non? E vai sobre pois o rescate dun cayuco de persoas subsaharianas no mar por parte dun barco, supoño que galego, a verdade iso non o sei,
e onde, bueno, pois se ve a lei do mar, que ás veces é moi crúa, que ás veces é difícil, e este mariñeiro pois que conserva aí esas imaxes terribles onde igual non poidaron salvar a todos, non? E diso vai este libro. E sen máis, pois despídome, creo que debería parar de mercar libros por un tempo, pero iso non se pode asegurar. Lede moito, lede ben, sobre todo, mando vos bicos alotes e falamos. Chao.